Compañeiros, veciños e veciñas de Ourense cidade, Ourense provincia, moitas grazas pola vosa asistencia. Aquí, por estar en Marea, veñen outros comicios electorais e xogamos moito. Por que non xogamos moito? Porque estamos falando dunha provincia que necesita supervivencia, estamos falando de urxencia para a provincia de Ourense. Responde a aplicación de políticas erradas, ainda que aplicadas á adrede, que consideran os nosos concellos da provincia como moedas de cambio para aplicar as súas políticas neoliberais, para aplicar as súas políticas culturais, para aplicar as súas políticas capitalistas, elevado grau de envellecemento, emigración dos nosos mozos e mozas, abandono e desertización, desestructuración do noso territorio, o que trae despois aparellado os incendios forestais, por desgraza aquí sabemos moito deso, perda de dinamismo social, dinamismo económico ou dinamismo cultural.